50 millóns de euros, esa é a inversión que fai a Xunta de Galicia na compra de material sanitario. 45 ventiladores, equipos portátiles rayos X e máis de 800 biombos de protección, os cales se trasladarán nos vindeiros días aos hospitais de toda a comunidade. Nas UCIs o Goberno galego transformará todas as camas de reanimación en camas de UCI, o que permitirá pasar das 160 unidades actuais a 274. O total do parque hospitalario de UCI en Galicia dentro do sector público se incrementa un 71% con 274 camas de UCI. Co obxectivo de reforzar o sistema sanitario, a Xunta de Galicia converterá a todos os MIR de último grado en asuntos médicos facultativos especialistas de áreas, unha medida necesaria, segundo Feijóo, pola falta de persoal sanitario. Son 158 médicos que estaban finalizando a súa formación, que se convirten en persoal do Servicio Galego de Saúde, con un contrato de facultativo especialista de área, que se abandona así o contrato de formación e que forman parte da plantilla do Servicio Galego de Saúde, máis 31 enfermeira que tamén está finalizando a súa formación, o cual supón unha inxección de personal con contrato do Servicio Galego de Saúde, personal ordinario, de 189 personas. No eido económico e ata que non se activen os 100 millóns de euros aval do Estado, a Xunta de Galicia habilitará 250 millóns como préstamos ponte. Deste xeito, dende o luns o Goberno autonómico avalará o 75% de calquera préstamo. A contía do mesmo será dado polos gastos do primeiro trimestre do ano e este non terá que devolverse ata dentro de 3 anos. Dentro das medidas económicas, Feijóo anunciou tamén que tanto o IGAPE como o SES Galicia, que teñen concedido préstamos por valor de 265 millóns de euros, deixaránse en efecto as cotas de amortización e xuros da liquidación do primeiro trimestre do ano. Todos aqueles devolución de préstamos, capital e intereses, que había que facer entre o mes de xaneiro e o mes de xullo o IGAPE e o SES Galicia non necesitan ser devoltas durante todo este primer semestre. O Goberno autonómico anima tamén a todas as empresas a reorientar a súa actividade e, na medida do posible, iniciar a elaboración de material sanitario. Para esta iniciativa, a Xunta destinará 10 millóns de euros a fondo perdido. Parece que esta decisión de 10 millóns de euros a fondo perdido que a comunidade lle entrega ás empresas que empecen a fabricar materiais pode ser interesante para algunhas industrias galegas para reactivar a súa actividade económica e moi útil para o Servicio Galego de Saúde e para outros servicios de saúde en España que necesitamos desde fai xa varios días de equipamento suficiente. A Xunta de Galicia fai especial fincapé nos colectivos máis vulnerables e pon a disposición dos maiores que precisen axuda ou atención psicolóxica o número de teléfono 900 400 800.